Bueno, estamos con Loli Cernadas, concelleira de Cultura, no que estás a prepararse a Noite de San Xoán, do día 23. Pois aí estamos xa ultimando todos os detalles que quedan pendientes, pero prácticamente está todo pechado xa e listo para esa gran noite. Bueno, este é o segundo ano, non? É o segundo ano que o vamos a facer, sí, a hogueira, sí, a fogueira. Que tal funcionou o ano pasado? Pois a verdade é que para ser o primeiro ano resultou unha noite espectacular. A xente respondeu fenomenal, hubo moitísima xente, non hubo ningún tipo de problemas, mantívose polo tema do lume tal, que eu lle tiña un pouquiño de respeto, polo tema dos nenos e demais, pero saliu todo perfectamente, o sea que esperemos que este ano se volva a repetir o mesmo. Pois con ese precedente este ano, vamos, xa ten que estar todo, polo que vexo, xa tendes todo preparado, todo que vai a ser os actos, que como ben di aquí pon comeza as 10:30, pero que é o que nos imos a topar? Sí, este ano, bueno, este ano ampliamos un pouquiño máis a festa, contactamos con unha compañía que se chama Troula para facer un espectáculo de calle, digamos, de rúa, que nos o vamos a trasladar ao paseo marítimo, non? O paseo que asenta litoral que pasa por Arcade. Entonces, desde a praia de Matilde, ás 10:30, vai a salir este espectáculo de rúa, donde van a participar animadores, percusionistas, zancudos, con un espectáculo tamén de lume, de chispeiros, para un pouco completar a noite. E desde ali, pois, rematarán no peirao para enlazar xa coas 12 da noite e co momento de prenderlle lume á fogueira. Aí está, entón, 10:30 máis ou menos, ir quentando motores, animación, fogos de artificio, e ás 12 hai que prenderlle lume a todos os males que un leva durante todo o ano. Efectivamente, hai que desprenderse de todos eses males espíritus, deses malos espíritus a partir das 12 da noite, cun pequeniño espectáculo tamén de fogos artificiais, de pirotecnia, e a continuación, pois, os encerellados, unha charanga que nos animarán un poquiño o resto da noite, e esperemos que a xente responda igual co ano pasado, que sexa un éxito, e ademais da fogueira, digamos, grande, vamos a facer tamén dúas pequeniñas, moi pequeniñas, para que despois os nenos máis pequenos, pois, podan saltalo, porque eso sabemos que é unha tradición, pero, digamos que vamos a facer dúas minúsculas, dúas moi pequerrechiñas para evitar cualquera circunstancia desagradable. O sea, que isto é un chamamento para pais, nais, fillos, claro, para todo o mundo. É que somos conscientes de que no noso concello pois hai moita familia, non, con nenos pequenos. Entón, pode ser un inconveniente a hora de que os pais non poidan ir porque teñen nenos pequenos. Entón, isto un pouco, digamos que un truco, entre comillas, non, para que poidan participar todos da festa, que non só os papás e as mamás poidan saltar a fogueira, sino os máis pequerrechiños, pois, que tamén a poidan saltar e un pouco ir metendo neles esta tradición tan nosa. Esta tradición que o que dá xa é a benvida ao verán. Pois sí, digamos que casi é o punto de arranque para todas as actividades de verán que máis ou menos temos xa medio preparadas, sobre todo para as actividades dedicadas aos nenos no mes de xullo, non? Digamos que un pouco para que a xente xa vaya tomando nota de que empeza a festa, non? E por suposto non poderá faltar as sardiñas. Pois sí, tampouco, claro. A ver, ali no propio peirao montaremos unha carpa e unhas mesas como ano pasado, pois todo aquel que queira degustar unhas sardiñas ou un churrasco, pois o vai a poder facer. Carai, pois nada, convidados estamos, que todo mundo veña, aparte imos ter xa un venres 23 de calor. Sí, as previsións son que vai a facer unha noite calurosa, co cual non hai ningún tipo de inconveniente para participar en esta actividade, acercarse ao peirao de Arcade e disfrutar da noite. É que mellor sitio que ven, como dices, peirao de Arcade, ao lado da praia, charanga ou quentando motores ás 10:30, 12 lume, saltamos a fogueira. E despois a cenar. E despois a cenar, pois moi ben, Loli, moitas gracias, e nada, vémonos o venres 23. Moitas gracias. Gracias.